Conseguiu reforzarse donde fallaba o principio da temporada, que era no seu campo. E o Compostela que está zona media, pero non sei se compartides a opinión de Iñaki Alonso, mellorando, achegándose á zona alta e igual dá un susto na segunda volta. Home, o equipo está claro que está collendo unha línea de regularidade a nivel de puntuación que o pode levar. Vai a ser importante a volta de vacacións, ese inicio, non? Para ver se realmente ao final se pode enganchar aí na pelexa dos postos de arriba. E teñen o nixeriano que foi o gran protagonista da vitoria, o sucesor de Chris Nusaogen, chamase Godwin Mensah, saiu no minuto 15 da segunda metade e no 18 fixo iso, o remate coa cabeza, digo de Ogen porque mete goles. E porque é nixeriano. E porque é nixeriano. Aí estamos a ver ese salto, extraordinario gol. Que me decides desta xogada? Balón a Mensah e o que lle fai o defensa do Sporting, que quedou co molde. Ese sí que é moi de Ogen. Despois fallou Quín Araújo, esta había que metela. O que pasa é que o Compostela non pechou o partido, tivo moitas oportunidades para facelo 2-0, non pechou o partido, e sempre que os partidos van 1-0 poden pasar cousas como esta, minuto 93, ocasión clarísima do Sporting. Escoitamos os protagonistas falando dos obxectivos futuros do Compo. Segunda vuelta, yo confío en mi compañero que podemos ser bastante mejor que primera vuelta y yo creo que 26 puntos, pues un buen número con un equipo que es casi historial nuevo. Nos queda un partido en Avilés que de ganarlo, llegar con 29 puntos en la primera vuelta, estaríamos en puntos de lograr objetivos.